No, carne. Bueno, muchas gracias. Pase o que pase, eu hoxe non é que o desexe, pero podería morrer feliz mesmo antes de saber o resultado desta noite. Eso no plano personal. En o plano colectivo quero sinalar sobre todo o extraordinario traballo de toda a xente que colaborou, non só a xente militante das forzas que íbamos na coalición formalmente, sino xente dos movimentos sociais, xente da cidadanía, xente que a medida que avanzaba a campaña non só acudía aos actos, sino que se ofrecía a colaborar, e que, polo tanto, rompimos. Foi do que rompimos o esquema que estaba tracexado de como iban a ser estas eleccións, e eso xa é moi importante, porque eso abre unha porta á esperanza activa, non? A participación cívica, por tanto, eu quero darlle as gracias xa agora a toda esa xente, non? Máis todo o traballo nas redes, que é increíble que aí se fixo. Coido que inauguramos aquí, neste país moi en concreto, unha nova maneira de facer. De facer a conexión entre unha alternativa electoral e a cidadanía e o electorado en conxunto. No? Eu nunca fago predicións. Dixen que o día xa estou a pasar, viñen votar, e despois estarei na casa tranquilamente. É que me sinto como Tamino na frauta máxica. Quero dicir que me sinto como quen acaba de superar as probas todas moi duras, de iso que se chama un camiño iniciático, as probas que conducen por ese camiño a entrar no reino da fraternidade. Porque realmente o que percibín durante esta campaña foi a eclosión de iso que é fundamental para que a xente do común sexa a que máis ordene, non? Que o sentido da fraternidade, da igualdade, da democracia en horizontal, de que a xente máis abaixo teña exactamente os mesmos dereitos cívicos que calquera outro na pirámide social.